Tralo e si todo pasado verán, a banca xunto co sector do mar da Illa de Arousa e de Vila García lanzan a campaña Goza da Praia sen deixar pegada. Unha campaña de concienciación para que a xente acuda aos areais pero sen deixar ningún tipo de lixo. Unha das cousas que máis nos encontramos nas limpezas dos areais son residuos eh, dos plásticos, dos envases, pero tamén moito número de cabichas. Entón, é importante trasladar esa responsabilidade aos nosos turistas, aos que nos acompañan tanto desde Galicia como de outros puntos do territorio, pero tamén é importante que esa concienciación trasladas tamén ás edades tempranas, sobre todo dos rapaces, que son os futuras deixarles un entorno, polo menos, un pouco mellor do que nos encontramos. A banca, en colaboración cos mariscadoras da Illa e de Amar Carril en Vila García, repartirán polas praias 500 bolsas reutilizables e cinceiros. Para que os residuos e as cabichas que contaminan, creo que son sobre 50 litros unha cabicha, eh, que poidan evitar ese tipo de, de contaminación que, que hai nas praias, os, nos distintos puntos do entorno natural da Illa da Rousa. Dende o sector do Mar da Illa, sinalan que esta campaña é moi importante para cuidar o medio mariño, clave para o sustento de moitas familias da vila. A campaña inclúe unha serie de medidas a tomar, entre as que se inclúe tamén o non retirar marisco dos areais. Crear concienciación medioambiental cos turistas que nos visiten, que respeten as playas, que as deixen tal como están, e incluso si poden que axuden a recoller esas colillas ou basura, micro, microplásticos que haian nas playas, para deixar as playas para que as disfruten os nosos fillos, netos e bisnetos. Lógicamente, pois eso que o que está aquí, que quede aquí, é o que traian a basura que traian, que a leven de volta. Que quede isto pois como como encontran. A campaña estará na illa to vindeiro 31 de xullo e a continuación trasladarase a Vila García. Dende a banca sinalan a importancia destas actividades para axudar aos sectores do mar e o medio ambiente. Para nosotros isto é es estratégico, los dos puntos, sostenibilidad y sector de la economía azul, con lo cual seguiremos presentes mientras ellos nos dejen colaborando en todos los ámbitos, ¿no? financieramente y sobre todo en estas acciones que muy bien desde, desde el programa Placton se han llevado adelante. Na noite deste de ben resta en lugar a festa de San Xoan, unha data que se celebra en toda Galicia e en moitas zonas os festexos teñen lugar nas praias. Unha oportunidade para comenzar a aplicar esta campaña e deixar as praias totalmente limpas.